Vimos de ter unha reunión de alto nivel con representantes do Goberno de España, entre eles o embaixador de España, Antonesco, tamén con representantes de ICOMOS, a súa directora xeral, cun obxectivo, avanzar no que é dar un novo impulso ao que é a candidatura de Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Coincidimos en que é necesario e moi importante abrir un proceso de diálogo que non se pudo ter no seu momento debido a diferentes circunstancias e, en base a este proceso de diálogo, ir achegando posturas entre os criterios técnicos de ICOMOS e os criterios técnicos da candidatura de Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Pensamos que o novo impulso pode servir para reformular ou replantexar algunhas das cuestións que non foron ben entendidas ou que foron mal plantexadas por parte da candidatura, e tanto o Goberno de España como o Goberno da Xunta de Galicia celebramos que poidamos comenzar a dar un novo impulso a este proxecto a través dunha serie de reunións que teñen como objetivo, van ter como objetivo fundamentalmente buscar puntos de encontro que posibiliten convencer aos técnicos de ICOMOS dos grandes valores culturais, naturais, patrimoniais, históricos que ten este territorio e, con edo, poder acudir con garantías nos anos seguintes as próximas reunións do Comité da UNESCO que posibiliten que a Ribeira Sacra sexa Patrimonio da Humanidade.